Hoxe viñemos ata Friol porque se celebra a segunda edición das Olimpiadas do Rural. E claro, eu teño moita curiosidade por saber como se vive e como se orixina isto, así que imos a ver un pouco máis. Como se orixina esta idea que é a segunda edición, pero vemos que é todo un éxito. Sí, está tendo moi boa acollida, xa o ano pasado foi un éxito. Isto foi unha idea que vimos en Andalucía hai tempo, adaptamos un pouco o que ali vimos a Galicia e as tradicións que hai aquí. O ano pasado había 10 equipos e este ano somos 14 equipos. Son 280 persoas, 20 por equipo, están todos hasta arriba, o máximo son 20, están todos topeados, e máis 160 acompañantes que veñen caracterizados cas camisetas igual co equipo, como se foran un hincha máis dun equipo. E aquí, cales son os premios? Aquí son, pues, sacho de ouro, sacho de plata e sacho de bronce. Pois a min gustaría intentar conseguir, se non é o sacho de ouro, pois o de bronce, ou ainda que sea non sei, unha participación. Pues invitado estás a participar, pero tens que cambiar, así non podes participar. Non podo participar nin falar ca xente. Así non. Pois eu xa estou cambiado, xa quentei un pouco, así que eu penso que estou listo para as Olimpiadas Rurais, Eu quería participar, non sei se me vedes en forma para participar ou así. Unha camiseta para ti e a facer a seguinte. A min trouberonme esta porque me dixeron tú eres o combo que está para todos. É o primeiro ano que participades, non? Primeiro, sí. E como surxiu a idea de participar? Porque o ano pasado eran 10 equipos, está no 14, vos sodes dos novos, a ver. Porque el año pasado vinimos a mirar. Llevamos todo el año entrenando. E quides gañar, a ver, o sacho de ouro. Vamos a ganar, entre el primero y el tercer puesto. Sí. Uno de ellos. Entre o primeiro e o último malo será, verdad? Falaros un pouco dos suplementos que hai que tomar para este tipo de exercicios. Non sei se proteínas ou cousas desas. Bueno, nós non somos tanto deso de proteínas e todo iso, nós somos máis enxebres e mandamos un bocadilliño aí pola mañá, de un hervor magdalenas e comer ben. A ti que che dixeron os do teu equipo, a charla co técnico, que che dixo? Nada, o Capi genial, dice ánimo, despacio, facelo ben e o que se poida. A min dixeronme que ti é a participante máis veterana daqui destas Olimpiadas do Rural. Sí, o ano pasado sí, polo menos teño 68 anos. E que se sinte ao gañarlle a chavalitos de 20 e poucos que veñen por aquí todos ruborizados? Fenomenal. Óense rumores dunha fichaxe túa por ano que ven por Terra de Lobos, que nos dis? Nada, non queres facer declaracións. E do equipo de Hora Galega imos intentar conseguir as anillas que se poidan. Mira que ben está o cesto este. Nada, está claro que outras provas igual sí, pero esta non é a miña, Unha anilla tirei ao chan.